Eu non coñezo máis alá de crisis do que vai a ser un debate político sensato sobre todas as cuestións que estamos falando, non? Creo que, ademais, durante as últimas semanas do mes de decembro, sobre cuestións da posta en marcha o funcionamento dese canal de denuncias que ten o Partido Socialista e, sobre todo, as consecuencias que ten, non? Nun canal que, por certo, quero dicir que estou absolutamente orgulloso de que o meu partido sexa o abandeirado e o que abre ese frente de necesidade de un canal que, por certo, non teñen outros partidos, nin teñen trazas de ter ese sistema, non? Creo que o que temos que facer é facer precisamente eso, falar sobre os feitos, falar de política, falar de como se teñen que facer as cousas ou como se terían que facer e facelo dunha forma absolutamente normalizada dentro do que é o debate. Pero eu non chamaría en ningún caso crise, pode haber xente que este de acordo co secretario xeral e outra moita xente que este a favor do que fai, non? Nós o que temos que trasladar sempre á ciudadanía é que ante determinados comportamentos actuamos. E o famos con responsabilidade, o facemos en todos os campos, por certo. Antes se falaba, meses previos, que é o que fai o Partido Socialista e que é o que nos diferencia de outros partidos, que nós somos absolutamente coherentes e somos previsibles na nosa forma de actuar. Ante comportamentos, sexan de acoso sexual ou sexan de corrupción, o que facemos é actuar. Non miramos para outro lado, como facía o Partido Popular, non? Que miraba para outro lado. Nos actuamos. E esa actuación genera dolor? Pois sí, en moitos casos genera dolor. Pero, sobre todo, o que nos dá é confianza de que ese camiño que afrontamos é un camiño serio, coherente e que está á vista de todo o mundo. Por tanto, o Partido Socialista neso é absolutamente previsible. Actuamos e non miramos para outro lado.